farta. Vou aparcar aquí, ainda que sexa só para residentes. Bo día a todos e todas. O meu nome é Laia Fernández Otero. E o meu equipo do IESO Carril, tamén formado por Marta Barcaga, Raíz González e Paulo Cés, vou defender a postura a favor deste debate. Cando a pregunta, a masificación turística é un problema para Galiza, dentro do noso equipo temos clara que a resposta é un sí. Para comezar, gostaríame definir un termo esencial neste debate, masificación. E coas definicións da Real Academia Española e a Real Academia Galega, concluímos que é facer multitudinario. E creo que todos estamos de acordo en que ninguén ten unha multitude no seu juego. É por isto que nos basaremos na nosa tese, o maior inimigo do home é o propio home, na cal baseamos os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de calidade de vida, un argumento ambiental e un argumento cultural, en os cales se afondarán os meus compañeiros nas súas próximas intervencións. Primeiro argumento de calidade de vida. A masificación turística que está a vivir Galiza está provocando unhas perdas irreparables na nosa calidade de vida. Perdas no noso benestar, como di Monse Vilar, a presidenta da Asociación de Veciños de San Pedro, que afirma que cada vez en Santiago hai, por culpa da masificación turística, máis problemas de ocupación de espazos públicos, de limpeza e de ruidos, sobre todo nocturnos, os cales perxudícanos gravemente, e pérdidas na nosa economía por causas como o desorbitado prezo dos alugueres, e que, segundo o INE, o número de vivendas de alugueres habitacional, por exemplo, en Santiago, é de 200 pisos. Sabedes cal é a cifra de aluguer estacional? 800. 4 veces a de aluguer habitacional. A consecuencia disto, pois, segundo o Observatorio de Vivenda da Xunta, nos últimos 10 anos o prezo dos alugueres aumenta un 55%. Xuíces, equipo contrario, non sei vostedes, pero nós non queremos perxudicar a nosa calidade de vida para aumentar a dos turistas. Segundo argumento ambiental. Os turistas están aumentando a contaminación en Galiza, dana a nosa contorna, as nosas praias e incluso os nosos parques nacionais, facendo da masificación turística un grave problema para Galiza. O informe Macrolixos das Costas Españolas, elaborado polo investigador Nacho Dea para o Goberno de España en decembro de 2023, analizou a contaminación en 4 praias galegas: Rodas, Orzán, Riazor e Covas, e tamén a súa causa. Saben ustedes o que atoparon? Máis de 110 kilos de lixo nun só día. En que concluímos isto? En que lixo de todo tipo, residuos higiénicos, plásticos, papéis, cartón e cabichas, son principalmente provocados polo exceso de turistas nestas praias. A miña avoa sempre me dicía o limpas e bonitas que estaban as praias. É unha pena que non poda velas así por culpa da masificación turística. Terceiro argumento cultural. A masificación turística está facendo que os galegos olvidémonos da nosa propia cultura, provocando unha irreparable perda de identidade. Por unha banda, perda de identidade persoal, como nos di a profesora da Universidade de Coruña, Antonia Pérez García, a cal afirma que a masificación turística que estamos a sufrir en Galiza provocanos unha perda irreparable de identidade persoal. E por outra banda, perda de identidade cultural, como se afirma no informe Imaxe de oferta do alojamento no medio rural de Galiza, publicado pola revista galega de Economía, no que se conclúe que o rural está perdendo a súa identidade por culpa do turismo masivo. Identidade das casas, restaurantes ou as tendas de toda a vida que cada vez son máis as que se converten en multifuncionais cuxo único obxectivo é servir ao turismo. E, como dicía Marcos Garvey, as persoas sen coñecemento da súa cultura son como árbores sen raíces. Antes de finalizar, gustaríame recordarlles a nosa tese. O peor inimigo do home é o propio home, en a cal baseamos os nosos tres sólidos argumentos. Argumento de calidade de vida. A masificación turística en Galiza está a provocar perdas no noso benestar e na nosa economía. Argumento ambiental. En Galiza están aumentando os niveis de contaminación por culpa do turismo masivo. E argumento cultural. A masificación turística está facendo que perdamos a nosa identidade. Acabo de chegar da praia e atopei a miña caravana chea de queixas de residentes. Estos galegos, de verdade, non se dan de conta que están mordendo a man que está de comer. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Agora é a quenda de exposición do equipo en contra. Boa tarde a todos e a todas. Chao, veño dos CPI dos Dices xunto cos meus compañeiros Mauro, Paula, Ileana, Mariña, Flavia, Samuel e Noé. A masificación turística é un problema en Galicia. Esta é a tese que nos trae hoxe este debate e da cal xa se leva falando moito ao longo do día de hoxe. Permitidme que vos lea a definición de masificación no dicionario da Real Academia Galega. Masificación: presenza dun número excesivo de persoas nun lugar. Realmente
Santiago ou Bertamiráns. E dígovos que benvida a presenza dun número de persoas nun lugar. As nosas vidas e aldeias, que grazas ao turismo e aos visitantes, moitas zonas rurais do noso país teñen unha segunda oportunidade para crecer e desenvolverse económicamente. Permitideme que vos lea a seguinte nova. O Camiño de Santiago renova a súa conexión de primeiro itinerario cultural europeo. A Federación Europea do Camiño de Santiago, que integra as administracións públicas de máis de 10 países, ven a notificar á Xunta de Galicia a renovación e certificación como primeiro itinerario cultural europeo. Era inevitable que nun debate como o de hoxe non se ixe o tema do Camiño de Santiago, ese gran vertebrador que nos situou no mapa de Europa e do mundo nos últimos anos. Estimados compañeros e compañeiras, vou expoñer os meus argumentos en contra de que a masificación é un problema en Galicia, pero non do xeito que esperábades, non enumerando un detrás de outro e individualizándoos, senón como un conxunto cohesionado e ligado onde cada unha das razóns que vou desenvolver apoio anterior é a causa da seguinte. Para comenzar, falemos do aspecto cultural do Camiño de Santiago, do argumento cultural. Sabemos que atraídos pola nosa cultura, o patrimonio e milleiros de visitantes que veñen a Galicia todos os anos. Isto que implica? Implica que se revitaliza a economía destes lugares por onde pasa o camiño. É dicir, chegamos agora ao argumento económico. Pensemos nun momento cantas pequenas empresas, restaurantes, comercios e artesáns se benefician do turismo. Para moitas familias galegas, e pode que sexa o caso dos que estades algúns hoxes aquí, o turismo é a principal fonte de ingresos. O turismo move a economía e axuda a que moitas persoas podan vivir dignamente na súa terra. Se a economía se desenvolve e se somos un país rico, seremos un país con identidade propia. Quero entrar agora no argumento de identitario ou de identidade, e polo cal as nosas festas, as nosas tradicións, a nosa gastronomía, como os raxos que comemos hoxe aquí, os nosos monumentos, a nosa paisaxe e a nosa lingua, por suposto tamén a nosa lingua, danse a coñecer no mundo. Despois dos argumentos culturais, económicos e de identidade, non quería rematar a miña exposición sen mencionar un último argumento, o argumento personal. Fai uns meses, os meus compañeros e compañeras de terceiro de ESO pasamos unhas semanas nunha localidade de Ourensá, nun programa de inmersión lingüística. E a paisaxe que ali encontramos foi brutal. Sí, estaba masificada de carballos, castiñeiros, faias e paseos fluviais. E sí, estaba masificada de aire puro e de tranquilidade. E sí, reconhecemos que o turismo masivo pode xerar retos, pero sabendo gestionalo, o turismo é o noso maior apoio. É tan simple como que non se trata de reducir o turismo, senón de aprender a gestionalo. Moitas gracias. Que bonita é a praia de Rodas. Xa entendo por que din que é unha das mellores do mundo. Estou tan ben aquí tomando sol que dame moita preguiza levantarme a tirar esta bolsa no lixo. Agora que non me ve nadie, deixarei aquí. Pero vos non digades nada, Moi bo día a todos. O meu nome é Marta Barcala e son a encargada de realizar a primeira refutación para o equipo do IESO Carril. Dende nese equipo, situámonos completamente a favor da pregunta plantexada. A masificación turística é un problema para Galiza? É dicir, pensamos que sí, que a masificación turística é un verdadeiro e grave problema para Galicia. Dende o equipo contrario, pola contra, argumentan de que non é un problema. Así non lo din no seu primeiro argumento, o argumento cultural, onde din que os turistas veñen a Galicia a coñecer a nosa cultura. Pero, como vai vir a coñecer a nosa cultura e a poñerla en valor se, segundo a Universidade de Murcia, son os principais culpables da degradación da nosa contorna? Isto leva a falar do noso argumento medioambiental, no que demostramos como a contaminación está aumentando cada vez máis en Galicia por culpa dos turistas. Explicaremos isto basándome na Praia das Catedrais, que, segundo a Universidade de Murcia, o turismo fai que estas teñan multitudes de consecuencias negativas, como, por exemplo, a degradación, a perda de fauna, de flora ou de monumentos de pedra naturais. Señoras e señores, coincidamos que somos os principais responsables de salvaguardar a nosa contorna e, a vista dos datos, o turismo masivo é un gran problema para isto. No seu segundo argumento falan sobre a economía.
de que as pequenas empresas serán as beneficiadas polo turismo, de que o turismo é a principal fonte de ingresos de Galiza. Pero, como vai mellorar a nosa economía? Como vai ser a nosa principal fonte de ingresos se precisamente por culpa do turismo o prezo da vivenda non para de subir? Isto leva a falaros do noso argumento de calidade de vida, onde xa demostramos na nosa argumentación que o turismo masivo é un grave problema que perxudica a nosa economía e o noso benestar. Sí? Tes algún dato oficial onde nos poidas verificar que o prezo de vivenda este subindo polo turismo? Pois sí, precisamente, segundo o Instituto de Vivenda da Xunta de Galicia, no último ano, en Vigo, a demanda dos pisos turísticos subiu nun 70%, tan só nun ano. E isto que vai provocar? Pois que o prezo de vivenda cada vez suba máis e que a oferta sexa menos. Por lo tanto, cal é o resultado? Pois ben, o estudo conclúe que os mozos e mozas galegos non poden independizarse hasta a idade dos 33 anos. Non sei para vos, pero para o noso equipo isto non é para nada unha boa calidade de vida. Por último, no noso argumento de identidade, falades de que a nosa lingua, as tradicións, póñense en valor co turismo, pero é que, segundo a Universidade de Murcia, un dos principais impactos negativos que ten o turismo é a perda da nosa identidade cultural. Entón, como podedes explicar que os turistas poñan en valor as nosas tradicións se precisamente, como vimos explicando ao longo do debate, son os principais responsables de que as pequenas empresas se convertan en multinacionais dispostas a servir aos turistas e non a nós. Antes de rematar, gustaría que recordarles a nosa tese. O maior inimigo do home é o propio home, que se sustenta nos nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de calidade de vida, un argumento medioambiental e un argumento cultural, que será explicado polo meu compañeiro Brais na súa intervención. A praia, a verdade é que é moi bonita, pero estes galegos non coidan nada a súa contorna. Moitas grazas. Moitas grazas. Agora quenda a primeira refutación do equipo en contra. Xuíces, público contrario, o meu propio equipo. Moi boa tarde. Moitas gracias a todos por estar hoxe aquí. Moitas gracias ao Valles de Carril por os seus argumentos. O meu nome é Mauro e antes de comezar a refutar os seus argumentos, só quero centrarme en dous que presentou o meu compañeiro Mateo ao inicio da exposición. Un deles foi o argumento económico. Sexamos claros e prácticos. Que é o que move hoxe en día o mundo? A economía. Xa dicía Quevedo, o poderoso cabaleiro é don diñeiro. Polo tanto, se temos unha fonte de ingresos tan potente como o turismo, como a imos desprezar? Como non imos potenciar o turismo, promover o turismo e darlle esa bebida a miles de turistas que nos visitan? Segundo o Clúster de Galicia, o sector turístico mellorou os seus ingresos nun 6,6% en 2024. O Clúster é tomado por a agrupación de empresas que desenvolven a súa actividade alrededor do sector turístico. Se afirmades que a economía é o máis importante, entón vostedes defenderían que Galiza este chea de lixo, contaminada, sen cultura, solo por ter unha boa economía? Non, obviamente, Galicia non debería estar así, non creo que estea, e non creo que para conseguir unha boa economía, basándose non só no turismo, pero tendo en conta o turismo, podese conseguir unha Galicia limpa e unha Galicia fortemente económica. E, por exemplo, en casos de crise que non poden chegar turistas como o COVID ou outros así, como pretenden que Galiza siga crecendo se queren depender a súa economía na maior parte do turismo? Estou de acordo contigo en que o COVID supuxo grandes desventaxas e grandes danos na economía de Galicia, pero ti dixeches que eu pretendía que a economía dependa do turismo, e obviamente non é así, non quero que a economía dependa do turismo, pero sei que é unha gran fonte que podemos explotar para mellorarnos. Vos falastes do documento ambiental, de que os turistas contaminan, de que son a principal causa destes lixos que hai nas praias, nas rúas, pero para mí parece un prexuicio decir que os turistas sí ou sí van a contaminar. E sí, estou de acordo contigo, a praia de Rodas é preciosa, moi bonita,
pero de que nos sirve ter tantísimo patrimonio, tantísima cultura, tantísimas paisaxes tan bellas e non podemos mostrarles ao mundo? A cousa é que os turistas non están salvagardando a nosa contorna, entón de nada nos sirve que coñezan as nosas praias se tamén as contaminan, e non son prexuizos, son un estudo elaborado polo Goberno de España que o afirma. Vale, estou de acordo de que contaminan igual que os propios residentes, pero bueno, debido a que según vos contaminan un pouco máis, non me parece que sea unha das causas principais que poida botar atrás todos os beneficios que nos aporta. É certo que non, por desgracia, non toda na vida son ventaxes, as cousas teñen desventaxas, e creo que un pouco de lixo nunha praia, que tamén pode crear un accidente, pode ser un prezo a pagar para todos os beneficios que ten. Outros argumentos que apuntou a miña compañeira foi de identidade. O interese dos turistas por festas como Entroido, que temos ás portas, polas romarías que vertebran o noso calendario estival, polas ferias gastronómicas que se distribuyen polo país durante todo o ano, é un reclamo para os turistas que veñen ansiados por ver toda a nosa cultura, a nosa gastronomía, a nosa comida, os nosos monumentos. Outro argumento apuntado por vos foi o argumento cultural, a perda de identidade ou de cultura, e o feito de que as tendas se fagan para o uso exclusivo do turismo, pero non me parece así. Pareceme que o feito de relacionarnos cos turistas dá lugar a unha excelente oportunidade de intercambio cultural donde podemos intercambiar coñecementos, pensamentos, de todo, creo que nese se basa un pouco a humanidade. E ademais dixeches que mesmo o turismo é unha gran fonte que a moita xente lle dá de comer. E si, compañeros e compañeras, o turismo non é un problema, é unha oportunidade de crecernos como país, de desenvolver a nosa cultura e de afirmarnos como povo. Moitas gracias. Moitas grazas, nada, que en contra, simplemente avisarvos de que nos poñemos a diseño por pasar o vosso tempo, que son uns 4 minutos, non pasa nada, non repercute na puntuación, para que repercutise teríades que ter 3 avisos, así que non vos preocupedes, pero para que teñades en conta que temos os 4 minutos marcados, vale? Agora sería a quenda da segunda refutación do equipo a favor. Buscando en internet atopei un pobo que sei que era moi bonito, chamábase Combarro, creo, mas cando cheguei ali o único que vi eran unhas construccións de pedra máis rara que eu pregunteime isto que é? A casa dos cans? Moi bo día a todos, o meu nome é González e teño que realizar a segunda das refutacións en contra por equipo do IES Concateo. Antes de comezar, gustaríame refutar a tese do equipo contrario, no cal nos di a masificación turística non é un problema en Galiza, é unha oportunidade. Estou de acordo equipo contrario. É unha oportunidade para, por exemplo, degradar as nosas praias, degradar a nosa contorna, perder a nosa cultura ou a nosa calidade de vida e a nosa economía. É o que estamos defendendo na nosa argumentación, que estamos perdendo calidade de vida, economía, cultura e ambiente, simplemente por querer seguir con estes turistas que estamos vendo que traen moitísimas máis cousas malas que cousas positivas. Despois nos falan no seu primeiro argumento do Camiño de Santiago, un argumento cultural, cal din que moitos turistas veñen pola nosa cultura o que isto é positivo para Galicia. Pero ben, sabedes vos que cada vez está masificándose máis o turismo e a consecuencia desta masificación, como nos afirma Antonia Pérez García, a profesora de Turismo na Universidade de Coruña, é que a proporción de peregrinos por habitante en Santiago disparouse. É 3 veces maior o número de peregrinos que o de habitante está chegando a niveles insostibles que nin a propia cidade, nin barrios como o de San Pedro poden manter, porque están chegando a perder as súas tendas, as súas propias tendas que teñen para os seus residentes por facer tendas para comprar souvenirs e que ao final as persoas que realmente queren facer o Camiño de Santiago como un camiño espiritual non estar para comprar souvenirs ni para comprar pins da neveira. Despois nos falamos o segundo argumento que o turismo revitaliza a economía.
E demostrarelles que isto é falso en base a un estudo. Un estudo elaborado por un abogado chamado Pérez Lema, no que nos afirma que o 80% do gasto que realizan os turistas a través de paquetes de todo incluído, eses paquetes tan baratos que compran as axentes para poder vir ao noso territorio, non chegan á economía local. E que sí, os turistas gastan diñeiro en Galicia, pero ese diñeiro queda moi lonxe de nós e realmente nós, os que somos os propios galegos, os que estamos perdendo o noso territorio, non estamos vendo beneficios deste turismo. Mais ben estamos vendo moitísimas pérdidas en cousas como, por exemplo, xa lle demostramos o Alves. Entón, o dono dun restaurante de Santiago que ganase a vida grazas a eses turistas que veñen a facer a súa compra e deixar os seus cartos ali a cambio dunha comida, como quixeras que viviría? Para vostede, que é máis importante? Que unha persoa dona dun restaurante poida vivir ou que, por exemplo, 2000 vecinos dunha rúa poidan vivir ben sen ter que soportar todos eses ruidos e todas esas masificacións que fan os peregrinos en Santiago dende as 7 da mañá? Despois, neste mesmo argumento económico, un estudo realizado por Impacto afírmanos que o peso do turismo no PIB galego é o mesmo agora que no 2010, polo que estamos vendo que estamos perdendo moitísimas cousas por culpa da masificación e que non estamos ganando en economía, porque, señoras e señores, a economía, o peso do turismo na economía está igual agora que no 2010. Eu, a verdade, que sigo sin ver os efectos positivos que tanto plantea o equipo bancario. Porque, recorden, o turismo é un problema para Galicia. Os turistas en masificación son un problema, porque, como di, a nosa tese, o peor inimigo do home é o propio home. Despois desta de vacacións en Galicia, dime de conta de que a súa cultura é un pouco rara. Estes galegos, de verdade, parece que siguen vivindo na época celta. Moitas gracias. Vale, moitas grazas e agora sería a última quenda de refutación, neste caso, o equipo en contra. Moitas gracias ao compañeiro de Carril polos seus argumentos e as súas achegas a este debate, ainda que estou totalmente en contra delas. Sei que estudar no Concello de Vilar García de Arousa e que seguramente vivades ali. Moitas familias, moita xente habita Vilar García de Arousa. Acaso Vilar García non é unha vila onde aumentou a poboación de xeito exponencial nos últimos anos? Podedes ver aí unha gráfica da demografía de Vilar García de Arousa. Foi só por culpa do turismo? Non, prácticamente. Nesa mesma gráfica estamos vendo como dende prácticamente o 1991 aumentou moi pouco a poboación. E se nese mesmo tempo aumentou moitísimo o turismo, estamos vendo que as contas non van. Xa, pero aquí estamos falando de poboación residente non habitual, non é turismo, é poboación, xente que vive ali, no que vende verano. Claro, pero se como estamos vendo, os habitantes son prácticamente os mesmos e os turistas aumentan moitísimo, como pretenden que fagamos nos cargo para esos turistas se non temos como facelo, se seguimos sendo as mesmas persoas? Sí, seguimos sendo as mesmas persoas, pero moitas desas persoas que antes estaban sin emprego. De feito, podes mirarlo, o Instituto Nacional de Estadística conclúe que nos últimos anos o paro baixou moitísimo e, na miña opinión, isto foi grazas tamén ao turismo debido aos millóns e milleiros de postos de traballo que xeneran en lugares de ocio, en bares, restaurantes, etc. E aquí quería seguir comentando o argumento de identidade que apuntou ao principio o meu compañeiro. Os meus compañeiros, máis eu, vivimos nun pequeno concello de Santiago, preto de Santiago, que non se caracteriza precisamente por estar masificado turísticamente falando. E oxalá o estivese, porque así esta zona rural que habitamos estaría máis coñecida, melloraríanse as infraestructuras, que, por certo, están bastante degradadas, e ao alrededor deste turismo crecerían negocios prósperos que, a súa vez, fomentarían o aumento da poboación. Tan reducida en ámbitos rurales.
E sabemos que o aumento da poboación crea novas oportunidades de traballo. E ali, onde ti naciches, é onde queres vivir, porque eu quero seguir vivindo na minha terra. Por lo tanto, a masificación turística é un problema ou unha oportunidade? Ti dixeches que o turismo só trae desventaxas culturais, económicas, de monumentos, de relacións entre uns e outros. Volvo a repetir, na miña opinión, estas relacións entre turistas e residentes son tan só unha oportunidade de intercambio cultural perfectos. Que somos? Que nos define como humanos? Que nos diferencia dun can? O feito de poder relacionarnos con tanta facilidade e con tantísimas formas de poder facer. No argumento económico, volvo a repetir, segundo a noticia do Cluster de Galicia, aumentou un 6,6% os ingresos nos últimos anos. Investíronse máis de 24 millóns en infraestructuras e melloras para os propios galegos. 24 millóns que saliron do turismo. Outro argumento de identidade, non podemos esquecer o impacto positivo que o turismo ten na conservación do noso patrimonio, porque os ingresos que xera o turismo permítenos financiar a restauración dos monumentos, dos espazos naturais e da protección da nosa cultura. Cantos de nós non veu algún monumento derruído simplemente porque nadie vai a ver, nadie está aí para restaurarlo? No meu caso, bastantes. Xa temos claro, verdade? Moitas gracias a todos. Boa tarde. Chámame Paula. Moitas grazas a todos os compañeiros de este carril por manter con nós este debate tan interesante. Vou ser eu que empece as intervencións do meu equipo. Por lo tanto, deixadme que agradeza ao xurado e a organización todo o labor que fixeron e que nos permitiu estar aquí. Ao longo deste debate, cuxo tema, lembremos, é a masificación turística é un problema en Galicia, expuxéronse unha serie de argumentos, tanto polo noso equipo como polo equipo contrario. Compre recordar que o turismo é unha das principais fontes de riqueza para o noso país. Imaginades unha Galicia sen turismo. Imaginades unha Galicia sen esa porcentaxe de PIB que xera o turismo. Os compañeiros e compañeras de carril propuxeron unha serie de argumentos. Mediante o argumento cultural, dixeron que o turismo provoca que se perda a identidade, a cultura e as tradicións locais. Non obstante, este argumento non se sostén porque, sexamos realistas, non credes que todos estes turistas que visitan lugares de importancia cultural aprenden sobre as nosas tradicións e culturas e danse a conocer ao resto do mundo? Tamén apuntaron o argumento de calidade de vida, que, segundo os refutadores, o turismo constitúe unha gran parte das causas da suba dos prezos da vivenda. Unha vez máis, pensamos que están erradas as súas teses porque nós argumentamos que o aumento dos prezos da vivenda, así como o dos prezos en xeral, se debe en gran medida á inflación, non só é culpa do turismo. Compañeiros, compañeiras, o turismo non é un problema, é unha oportunidade. Unha oportunidade de mellorar económicamente, de promover a nosa cultura e a nosa identidade e de garantir un futuro sostible para a nosa terra. Non debemos rexeitar o turismo masivo, senón aprender a gestionalo de forma inteligente e responsable. E para rematar, permitidme que me despida compartindo con vos unha data. Hoxe é o meu aniversario. Non foi o mellor día para celebralo, pero cadrou así. E sabedes que me gustaría como regalo? Unha viaxe turística por Galicia. Ir ao Pazo de Rubiáns, contemplar a Ría da Arousa desde o mirador do Monte Xiabre ou ver a Illa de Cortegada junto ao paseo marítimo de Carril. Espero poder disfrutarlo. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas e agora para pechar esta xornada a última intervención, o grupo a favor e as súas conclusións. Por fin, acabo as miñas vacacións en Galicia e a verdade, paseino ben, gustoume moito. É un sitio moi bonito, comes ben, é barato e podes facer o que queres. A verdade, espero volver o ano que ven.
Moi bons días, o meu nome é Paulo Cés López e son encargado de rematar este debate facendo a conclusión da postura a favor. En primeiro lugar, gustaríame falar do tipo contrario, que ante a pregunta "a masificación turística é un problema para Galiza?" aportaron os seguintes argumentos. Un primeiro argumento cultural, no que afirman que os turistas veñen a Galiza para conocer a nosa cultura. Nós conseguimos deixar claro que os turistas non veñen a ver a nosa cultura, veñen a degradar a nosa contorna. E así o confirmou un estudo da Universidade de Murcia. No seu segundo argumento, o económico, explican que o turismo é unha fonte de ingresos para Galiza, o que desmontamos dicindo que o turismo é o que máis afecta a nosa economía, e aportando unha evidencia do Instituto Nacional de Estatística. No seu terceiro argumento, o de identidade, afirman que se poñen en valor a nosa gastronomía, patrimonio, linguaxe e costumes grazas ao turismo. O que chocaba de frente con o noso argumento cultural. Os meus compañeiros refutaron isto dicindo que os turistas son os principais culpables da perda de identidade, respaldado con un estudo da Universidade de Murcia. Pola contra, nos deixamos moi claro, coa nosa tese, o maior inimigo do home é o home, que a masificación turística sí é un problema para Galicia. Para sustentar esta tese, nos apoiamos nos seguintes argumentos. Argumento de calidade de vida, argumento ambiental e argumento cultural. Con o noso primeiro argumento, o argumento de calidade de vida, demostramos que a masificación turística está a provocar en Galiza unha perda no noso benestar e na nosa economía. Argumento que quedou evidenciado un estudo do INE e do Observatorio da Vivienda da Xunta. Con o segundo argumento, o ambiental, evidenciamos que en Galicia están aumentando os niveis de contaminación por culpa do turismo masivo. Argumento que quedou respaldado co informe Macrolixos das costas españolas, elaborado polo investigador Nacho Dín. No noso último argumento, o cultural, deixamos claro que a masificación turística está facendo que perdamos a nosa identidade persoal e cultural. Argumento que quedou evidenciado por un estudo da profesora Antonio Pérez García da Universidade da Coruña. Remate. Ao longo deste debate, vamos mostrando diferentes comportamentos que adoitan ter os turistas cando veñen a Galiza. Ainda que o tipo contrario non o quera ver, a realidade é así. Agora, quedavos a vos, se Galiza convírtese na nova Costa do Sol, con turistas por todos lados, ou pola contra, deixar a nosa comunidade sen que ninguén a arruine. Dentro do noso equipo, témolo claro, é que o número descontrolado de turistas é un problema para Galiza. E que xuíces, equipo contrario, como diga a nosa tese, homo homini lupus. O maior inimigo do home é o home. Moitas grazas.